Hola, ¿qué tal? Bienvenidos. Estamos ahora mismo a las puertas del Teatro Principal esperando a que se inaugure esta nueva gala de la Ourensanía. En agosto ya conocíamos quién iba a ser el premiado, que este año, como pueden leer detrás de mí, es Alfonso Sobrado Palomares. Periodista y escritor muy reconocido, ya que fue director, por ejemplo, de la agencia EFE o secretario del Grupo Z. Como ya saben, el año pasado este premio se celebraba en Buenos Aires y se reconocía al Centro Partido de O Carballiño en Montevideo y en Buenos Aires. Ahora mismo está comenzando a entrar la gente, parece que esto se va a llenar, y vienen también las instituciones y otros representantes de grupos, empresarios, políticos y demás. Estos premios, a lo largo de todos estos años, que empezaron en 2011, concretamente el 11 de noviembre de 2011, han reconocido a todo tipo de personajes, desde políticos hasta empresarios, arzobispos incluso, periodistas y también otras personas representantes del mundo audiovisual. Esta, como decíamos, es la 9ª edición y este año tiene un cariz especial, ya que también estamos a las puertas de la celebración del 60 aniversario del fallecimiento de Eduardo Blanco Amor, que va a llevar a celebrar un montón de actividades el próximo año, a lo largo de todos estos meses, ¿no? La primera persona que fue premiada fue el juez José Antonio Vázquez Taín, como decíamos, en este renombrado 11-11-11, esta fecha que tenía un especial cariz emotivo, ¿no? Y bueno, a día de hoy pues han ido avanzando, como decíamos, han tenido pues otro tipo de representantes, y ahora volvemos otra vez al mundo literario, ¿no? Con un escritor con un recorrido muy importante, que también estuvo al cargo de otros grupos de comunicación. También fue, por ejemplo, director de la Casa Galicia en Madrid en 2006, y es un claro ejemplo del galeguismo en Ourense y de la Ourensanía, que es lo que estamos celebrando hoy en San Martiño. Este año el jurado se reunió en la casa de Antón Losada, en Boborás, para decidir, ¿no?, quién iba a ser el premiado este año, y finalmente, pues como decíamos, es Alfonso, y bueno, estará a punto de llegar. Apenas faltan unos minutos, vamos a conectar ahora con algunos invitados que empiezan a llegar ya por aquí. Vemos pasar autoridades, ¿no?, de Ourense, que están ya empezando a colocarse. ¿Qué tal? Bienvenido. Bueno, un poco, ¿qué tal el ambiente previo, ¿no?, al premio de la Ourensanía? Bueno, veño primeiro pola Ourensanía e polos amigos de Ourense, e segundo por Alfonso Palomares, que é unha especie de vello mestre do xornalismo que nos admiramos moito e que é unha magnífica decisión. E depois porque eu sempre teño a lembranza de Ourense destes días cos amigos aquí, dos magostos e as humedades. É dicir, eu non sei como tal, pero a humedade volvíamos para casa con as humedades metidas no corpo. E, bueno, as castañas, que son as mellores do mundo, e o viño novo, ¿no? Entón é unha festa bonita esa. Tamén entendo que dende a Editorial Xerais é importante, non, que se celebren estes premios para recoñecer o galeguismo e para recoñecer, neste caso, non, a figuras importantes de Ourense. Dende Galaxia, eu fun director de todas, pero dende esas dúas. Sí. Bueno, tampouco son de Galaxia agora son presidente da Academia. O director de Galaxia é o meu amigo Francisco Castro, que hoxe pola tarde precisamente vou no ver en Vigo. Bueno, porque hai un libriños que nos publicáramos dos magostos para os nenos, que eran unha especie de explicarlles que Galicia é unha cultura que o mundo rural e a raíz da memoria tradicional está moi introducida, moi viva, mesmo na cultura urbana. É dicir, aquilo que decía Castelao, que isto é unha gran cidade xardín, non? E iso é algo que debemos defender, aproveitar e convertir en un activo, incluso nun activo económico tamén, porque forma parte da nosa identidade. Importante tamén o tema das tradicións. Actualmente os magostos, o San Martiño tamén, son o mesmo que podían ser fai 30 anos, por exemplo. Estamos ca mesma mentalidade. É que o mundo cambiou moito, non? É dicir, é unha das méritos que ten precisamente Ourense, é que efectivamente conservan esa tradición
que está un pouco pegada á memoria das familias, á memoria das persoas, á memoria da mocidade, porque eu recordo os primeiros magostos que viña de fora, porque eu son das Rías Baixas, pero viña de fora a ver aos meus amigos, e os magostos en Ourense viñamos a mocear, a coñecer as rapazas, bueno, era unha especie, e iso forma parte xa da crónica sentimental, non? Eso hai que continualo. É certo que eu son anterior ás discotecas, o sea que... Era maneira, non, de coñecer un pouco as parellas. Penso esa época onde sacabas a bailar unha moza e bailabas agarrado e durante 10 minutos non se che escapaba. Ahora xa estou... Ese rato polo menos estaba asegurada. Sí. Bueno, pois moitísimas gracias por estar con nós, que o pases moi ben. Hasta logo. Bueno, pues seguimos aquí, hay otros invitados también esperando para entrar a hablar con nosotros, y estos premios lo positivo que tienen es que es también un centro de reunión para muchos intelectuales gallegos y para un reconocimiento también para todas las personas que están involucradas en este aspecto cultural, tradicional, también los magostos, ¿no?, que mencionábamos ahora mismo, y es todo un poco el clima que se ha creado gracias a la celebración de premios como estos, como el premio de la Ourensanía, que llevamos ya 9 años celebrándolo. Y la verdad es que ha ido cobrando importancia, ha aumentado su número de participación e incluso se ha dado a conocer entre la población. Al principio pues quizás era un poco el desconocido, ¿no? Y ahora pues son unos premios que tienen tan importancia como otros que se pueden celebrar a nivel nacional. Entonces pues básicamente recordar que estamos aquí, es un día de celebración, y también destacar que una de las actuaciones que va a haber a lo largo de esta jornada es la de Lorena Lores, que es una cantautora, hija de gallegos, que bueno, vive en Buenos Aires, que ha nacido en Buenos Aires, y también muy importante recordar esta hermandad, ¿no?, que se constituye entre los gallegos de aquí, los gallegos en el exterior, las revistas, toda la literatura y los movimientos sociales, ¿no?, también, que están muy relacionados, porque siempre hemos sido hermanos. Bueno, ¿qué tal? Tenemos ahora con nosotros al alcalde de Paderne. ¿Qué tal? Bienvenido. Bien hallado. Bueno, ¿qué tal? Un poco el ambiente previo a la gala. Bueno, ¿cómo muy lo bien. vemos? Siempre es un ambiente muy distinguido, muy bonito. Creo que es un homenaje a estas personas que hacemos un reconocimiento todos los años, y nosotros, bueno, siempre acompañamos aquí a esta gente que creo que se lo merece y que está todo muy bien programado y muy bien diseñado. Muy positiva la celebración de estos premios. Comentaba hace un momentito que también es una manera de hacer hermanos, ¿no?, a la población gallega, que estamos aquí, a los que están en el exterior. Sí, yo también lo entiendo así. Entiendo que es muy positivo. Y con respecto a la celebración de los magostos, comentábamos con el anterior invitado que los magostos son una tradición, pero parece que se ha ido como un poco perdiendo, ¿no? Bueno, lo que pasa es que ahora ya se escogen muchos días, ya la gente no es el día exactamente hoy, el día propio, aprovechan el fin de semana, por ejemplo, en nuestro caso el sábado se aprovechó ya se hicieron varios, entonces pues claro, hay diversas maneras de celebrarlo, pero yo pienso que se sigue celebrando en todos los sitios. Pero está remontando también un poco la celebración de los magostos gracias a áreas como puede ser Paderne, por ejemplo, áreas rurales, los vecinos, no sé si... Sí, la asociación de vecinos están trabajando mucho en esas cosas, que la tenía medio olvidada y se está trabajando muchísimo en eso. Las asociaciones allí en Paderne, de hecho nosotros no lo tenemos en el concello porque tenemos 23 asociaciones y las hacen todas, entonces para no masificar, pero lo que hacemos es que lo hagan ellos y nosotros pues pasamos un poco de eso. ¿Es el San Martiño, esta celebración, que bueno, para Ourense es muy importante, festivo local, patrón, es un olvidado o no? Yo creo que no. Yo creo que está muy bien y creo que hay que seguir celebrándola y para adelante a nuestra juventud hay que decirle que esto es tradicional y que la castaña es una cosa muy bonita y que hay que, y muy además es una cosa muy saludable, entonces pues hay que arroparla siempre. Bueno, también decir que a Ourense siempre lo llevamos por dentro, pero hay que exteriorizar ese sentimiento, ¿verdad? Sí, efectivamente, para eso estamos y para eso tenemos este día especial. Pues muy bien, muchísimas gracias por acompañarnos, que disfrute de la gala y nos vemos a la salida. Hasta luego. Hola, ¿qué tal? Bienvenido. ¿Qué tal? ¿Qué tal este ambiente previo? Bien, muy bien, siempre muy animado. Es la fiesta de la capital, bueno, más que de la capital, es la fiesta de Ourense, ¿no?
y da gusto venir a estos actos y celebrar el San Martiño. ¿Y qué le parece el nombramiento este año de Alfonso Sobrado? Una figura muy importante para el periodismo español y, por supuesto, para Ourense. Por supuesto. Yo creo que es un hombre, bueno, que nadie discute su profesionalidad y su trayectoria, y yo creo que esto es muy importante para el mundo del periodismo, ¿no? Y, bueno, vosotros, el mundo vuestro, nunca mejor dicho, que, oye, que reconozcan la labor de los periodistas, que hoy en día es complicado vuestra labor. Desde luego que hoy en día es complicado, pero en la época en la que él desempeñaba sus funciones también lo era. Estamos hablando de los años 60, una época igual un poco más complicada para el galeguismo, ¿no? Por supuesto, ahí el galeguismo eran palabras un poco complicadas, ¿no? Porque, bueno, siempre estamos hablando del galeguismo, y nuestro partido, en este caso, pues, el Partido Popular, con nuestro presidente, ¿no?, al frente, Manuel Baltar, es un hombre que apuesta por el galeguismo, sigue apostando por el galeguismo. Aunque hay gente que no lo entiende, aún no lo entiende hoy, que puede ser del Partido Popular y ser galeguista. Tampoco hace falta ser galeguista, decir, el galeguista es de izquierdas. No, el galeguista, cualquier persona de derechas, de izquierdas, puede ser. Y en aquella época más complicado, porque en aquella época el ser galeguista, digamos, te ponían bueno, era complicado. Hoy es más sencillo, aunque también alguna gente tiene porque hay alguna gente que no acaba de entender aún que se pueda ser eso, de derechas y galeguista. También, efectivamente, hablando del Partido Popular y de Manuel Baltar, hace nada que teníamos una muestra precisamente de Rodolfo Prada de Chamochín, que traían aquí sus restos, otro acontecimiento muy importante. Él quería descansar aquí y ha llevado muchos años esto. Por supuesto, y me parece una obra muy importante. Vamos a ver, un acto importantísimo, que los restos estén ya aquí, en su tierra, que es lo que más él quería, lo que más deseaba, y todas estas iniciativas de que vuelva la gente, que fue muy importante para nosotros, para Galicia, que vuelvan a descansar en sus pueblos, con su familia, con sus antepasados. Yo creo que es muy importante. También es verdad que gracias a la Diputación y esa hermandad que existía con Buenos Aires y con otros países de Latinoamérica, pudimos tener aquí el cuadro de Alexandre Bóveda. O sea, quiero decir, creo que vamos avanzando, ¿no?, en positivo. Yo creo que sí, y esto hay que debérselo en gran medida a Manuel Baltar, el presidente de la Diputación, que está muy inmerso precisamente, volviendo otra vez al galeguismo, en que todas estas personas, estas personalidades, la obra de esas personalidades, que la podamos disfrutar nosotros, todos los orensanos, todos los gallegos, y eso yo creo que es muy importante para todos. ¿Y algún objetivo que le parezca importante a corto plazo, ahora mismo que estamos hoy celebrando la Ourensanía? ¿Qué debemos hacer para recordar a estas personas y también para seguir mostrando que Ourense tiene un lugar en el mundo, ¿no? Pues yo creo que hay que seguir insistiendo que en la Ourensanía, que es una palabra que nos enorgullece muchísimo a todos, y seguir trabajando para que este día de San Martiño, el día de, digamos, la Ourensanía, no tenga cabida, y que se siga celebrando y seguir apoyando en todo en la palabra que ya lo dice todo, Ourensanía. ¿Cree que estamos los jóvenes tan concienciados como otras generaciones con respecto al galeguismo, la ourensanía y estos valores? Yo creo que sí, yo creo que cada día más. Yo creo que la gente joven, de hecho, cada día se habla más gallego. Hace años era impensable hablar gallego. Dicen que eran los paletos de los pueblos, no. Y en cambio creo que hoy la gente joven cada día está más implicada. Bueno, muchísimas gracias por estar con nosotros y que lo pase muy bien dentro de la gala. Bueno, está ahora mismo la Real Banda de Gaitas a la entrada del Teatro Principal para hacer el recibimiento ya de las instituciones. La mayoría de la gente ya ha entrado y llegan ahora en procesión. Vienen abriendo Manuel Baltar, el presidente de la Xunta, Núñez Feijóo, acompañado de Miguel Santalices y otras instituciones, tanto del partido como de otras representaciones.
momento solemne que, como cada año repetimos, excepto el año pasado que algunos no lo pudimos disfrutar en directo, pero hoy sí. Muchas gracias. Está muy guapa, tengo piel muy chula sin andar tapando. Hombre, así es. Es el protocolo. Ah, bueno, entonces está más guapo todavía entonces. No, ya entran directamente, entiendo. Claro. Pero ahí se me quedó. Yo creo que ahora no. No, yo creo que no. Queda que no para. Aquí está todo el mundo colocado. No sé. Perdón. Bueno, vamos a empezar un acto ahora, o sea que... Cuando queráis. Bueno, empezar quizás por la noticia que es esa dimisión de Rivera. ¿Qué le ha parecido esta decisión? Bueno, yo creo que Albert Rivera ha sido un personaje
Que o teu micro... E esa era a súa virtualidade, non? Teóricamente foi para que naceu. Unhas declaraciones. Sí, que tal entón? Orgulloso, entendo, non? Sí, moi contento, encantado aquí. Como é a valoración de recibido estas características? A valoración do premio? A valoración do premio, pois que profundamente me marcou cun tatuaxe indeleble na pele. A Ourense era sempre a miña capital sentimental, pero agora vai sendo con moita máis forza e moita máis razón. Gracias ao xurado e á generosidade de xente como Baltar, e eso, pois, eu só teño agradecimento peles. Bueno, vostede ben merecedor deste premio, un exemplo do xornalismo a nivel nacional tamén. Entón, felicidades da nosa parte, supoño que de todos os que estamos aquí. Moitas gracias, agradezco moito. O xornalismo, eu estuve sempre nesa parte do xornalismo, nunca estuve desta, pero desa sentíme moi ben moitas veces. Particularmente cando era presidente da Axencia F, que tiña, por exemplo, uns 2000 periodistas por o mundo, esparxidos por o mundo, e que daban a conta da actualidade. Eso, entón, sempre valorei moito este periodismo da cercanía, por exemplo, o periodismo ourensán, é un periodismo que se fai do concreto, e non se pode equivocar, porque os lectores conocen perfectamente os escenarios onde se desenrolan os feitos. Entón, hai que ser moi preciso e moi concreto, moito máis que o mellor nunha gran agencia como EFE, porque se falas de Moscú a xente non ten aquí idea de Moscú. En cambio, se falas de Ourense, a xente sabe o que é Ourense e sabe o que fixeche, porque conocen desde os árbores hasta as rúas. Moitísimas gracias por atendernos, de verdade. Moitas gracias. Bueno, presidente, a súa valoración deste acto? Bueno, pois é unha valoración sumamente emotiva. Facémolo no día grande de Ourense, que é San Martiño, que non é calqueira día, e ademais honrando a un dos ourensáns máis grandes, non? Como Alfonso Sobrado. É un tributo a unha trayectoria non só profesional, sino emocional, humana, sempre vencellado a Ourense, sentindo sempre orgullo das súas raíces, e iso é para nós pois unha cuestión fundamental. E o xurado, unánimemente, pois decidiu distinguilo, e a nós nos distingue el estando hoxe aquí, nesta patria do corazón que é Ourense. Bueno, ano pasado celebrábase en Bos Aires, de novo estamos aquí e parece que bueno, a población responde, non? Responden as institucións, responden os ourensáns. Sí, eu creo que está completamente afianzado e consolidado eso que demos en chamar ourensanía, que é moito máis que un territorio con límites ou con fronteiras, sino que chega, como decimos sempre os ourensáns, dicen que non temos mar, pero que chegamos a todos os mares do mundo, non? Entón, esa actitude, esa capacidade de, en calquer lugar do planeta, estar, exercer de ourensán, que é exercer de persona moderada, persona traballadora, persona creativa, pero rendindo sempre homenaxe a aquel lugar que te viu nacer, non? E entonces, pois para nós é moi importante. O ano pasado fixémolo na Argentina, na República de Argentina, honrando a dúas colectividades, as demais historia dentro do asociacionismo ourensán fora de aquí, que era o Centro Partido do Carballiño, que cumpría 100 anos, e os 72 anos que cumpría o Centro Ourensán de Montevideo. E hoxe estamos novamente aquí no Teatro Principal para tributar un gran homenaxe a Alfonso Sobrado, e estamos todos contentísimos porque contribuímos a facer un día grande na historia de Ourense. Moitísimas gracias. Temos por aquí tamén ao presidente do Parlamento, que está moi caladiño. Falaron e les xa dixeron todo, non? Prácticamente. Sí, bueno, que lle parece a importancia tamén destes premios da ourensanía, do recoñecemento do galeguismo, de todo este percorrido de persoas como Alfonso Sobrado? Eu creo que este premio ten un recoñecemento que entra de cheo nas nosas raíces e na nosa cultura, por eso eu me congratulo moito de que se celebre. Hai ríndese tributo á emigración, que non podemos esquecernos, a emigración forma parte da esencia de Galicia, pero tamén, como moi ben dixo o presidente, un xeito especial que temos os ourensáns
andar pola vida, e isto é o que de alguna maneira hoxe tamén se pon en valor con estes premios. Eu estou moi satisfeito de que este premio sea para Alfonso Sobrao Palomar, un orensán de pro de Calvos de Randín, casi do Couto Misto, a beira do Couto Misto, que leva feito unha labor de divulgación, de periodismo serio, elevando o nombre de Ourense por todo o mundo. Por lo tanto, moi satisfeito. Bueno, estupendo, moitísimas gracias. Supoño que teñen que ir xa marchando para colocarse nos seus asentos e que vaya todo ben, moita sorte e enhoraboa de novo por este premio. Moitas gracias. A vostedes. Tenías que... Bueno, de momento va a comenzar ya la gala, están todos colocados, hay muchos nervios y vamos a ver entonces cómo transcurre. Benvidos a Ourensanía. Un xeito de vivir a Ourensa, de facer a Ourensa. Benvidos á creación dunha identidade propia, porque os ourensáns temos marca propia. Estamos en todo o mundo, e todo o mundo está en nós. Bebemos de tradicións milenarias. Xurdimos das fontes do tempo. Contamos de ti. Dicimos Eiki. Facemos moda. E ás veces vestimos de traxe e gravata. A nosa terra é de todas as cores. Emprendemos en pausa novos camiños. Somos xente emprendedora. Poñemos o corazón en cada castaña. Mirámonos no espello do río. Sempre abrindo as nosas portas, as das milenarias terras aurienses. Damos a benvida a un símbolo que representa todos estes valores, pero tamén o sinxelo, o sorriso. Un símbolo que será o da nosa propia identidade. Unha marca para un pobo que marque e se desmarque. Benvidos a Ourensanía. Bos días, amigas e amigos da Ourensanía. Reunímonos de novo hoxe
neste teatro principal para celebrar xa a 9ª edición dos Premios Ourensanía, logo de que o ano pasado, por primeira vez na súa historia, este acto se trasladase a Bos Aires para concederlle este prestixioso premio na súa edición do 2018 dun xeito compartido o Centro do Partido do Carballiño en Bos Aires e o Centro Ourensán de Montevideo. Ambos por promoveren ao longo dos anos a ourensanía entre a colectividade galega de ambos os seus dous países de referencia. Coincidindo coa conmemoración do Día de San Martiño, a nosa festa maior, no nome do presidente da Deputación Provincial de Ourense, que nos convocou, doulles, polo tanto, a benvida a este magnífico teatro coa presenza nesta ocasión de Lorena Lores, cantautora filla de galegos que medrou dentro da colectividade galega de Bos Aires e que cos seus temas rememora a historia galega da emigración. Eso sí, sempre invitando o espectador a meditar sobre o cruce de culturas ao outro lado do Atlántico. Nesta primeira aparición interpretará un tema que fala da beleza das paisaxes ourensáns e a calidade das súas xentes e que, como non podía ser doutro xeito, leva por título Ourensanía. Moitas grazas. É un prazer para nós estar hoxe aquí compartindo con vos este evento, cando queirades. Baila meu sol, baila e vive a magia do povo ourensán. Burgues, ríos, pontes, cultura ancestral, pura ourensanía, non esquecerás. Baila meu amor e volta de novo a bailar e vive a magia do povo ourensán. Moitas grazas. A ourensanía é un sentimento, unha identidade, unha raíz profunda, un xeito moi especial de estar e de entender o mundo. Este ano celebrámola ás portas da conmemoración do 40 aniversario do pasamento do autor de A Esmorga, que acollerá un amplo programa de actividades
que se van a desenvolver entre os meses de novembro e decembro. Con eles se pretende homenaxear a un dos xigantes das nosas letras, lembrando así a súa personalidade, a súa traxectoria, o seu compromiso e a súa obra, poñendo o foco en Blanco Amor como referente literario e tamén no ámbito persoal, un dos grandes da ourensanía. No marco dese contexto universal, dende o singular día 11 do mes 11 do ano 2011, no que dun xeito excepcional foron recoñecidos 11 ourensáns e ourensáns. A ourensanía leva colocado o seu foco, cada 11 de novembro, en ourensáns de aquí e de acolá que teñen destacado tanto nas súas actividades profesionais como persoais en moi diversos ámbitos. O primeiro en recibir o cariño das nosas xentes foi o xuíz José Antonio Vázquez Taín, logo de ter dirixido a investigación que fixo posible a recuperación do Códice Calixtino. Despois chegaría, dende as máis altas instancias do Vaticano, o arcebispo de Belcastro, don José Rodríguez Carballo, unha voz chea de ourensanía e de galeguidade. No 2014, a xornalista Victoria Prego de Oliver, pola súa traxectoria profesional e cun papel relevante no ámbito da comunicación para axudarnos a entender a historia de España dende a transición. Un ano despois, Mariluz Barreiros, a filla do exemplar empresario ourensán Eduardo Barreiros, como promotora e actual presidenta da súa fundación dedicada á perpetuación da memoria do seu pai. Eduardo Barreiros sempre será recordado pola ourensanía, como tamén recordaremos o galardoado no ano 2016, o produtor de cine en Venezuela José Sousa, natural de Ver, no concello de Ramirás, e promotor do redor de 40 longametraxes a través da produtora Xenon Films. O ano 2017 o galardoado foi Miguel Ángel, o lexendario porteiro do Real Madrid entre os anos 1968 e 1986 por ser un dos deportistas ourensáns que máis altas cotas de recoñecemento acadou como compoñente de algunhas das formacións madridistas que forman parte da historia do fútbol español, chegando a participar como porteiro titular da selección española no Campeonato Mundial de Fútbol de Argentina de 1978. O ano pasado, como xa dixemos, os galardoados foron dun xeito compartido o Centro do Partido do Carballiño en Bos Aires e o Centro Ourensán de Montevideo, valorando nesta ocasión que a singularidade ourensá dentro da diáspora galega tense manifestado moi intensamente a través de institucións que marcaron un tempo o da emigración masiva a América, no que Ourense estivo moi presente. Toca agora oficializar o premio deste ano, co fin de amosar en cada ocasión diversos lugares simbólicos da ourensanía. O xurado escolleu cada ano un espazo diferente, acordando que este ano fose a casa de Antón Losada Diéguez en Boborás. O xurado estivo constituído por don Manuel Baltar Blanco como presidente, don Aurelio Gómez Villar como secretario e como vocais don Luis González Tosar, don Miguel Anxo Fernández Fernández, don Juan Luis Acociz, don Jesús de Juana López, dona Ana Patricia Torres Madureira e dona Eva Torres Rodríguez, quen actúa como portavoz do mesmo, a quen lle pido que suba ao escenario para dar lectura á acta do ano 2019. O premio é un recoñecemento simbólico representado por esa fermosa figura de bronce, obra do escultor Xosé Cid, que irá acompañada dunha copia da acta que dá fe da súa concesión. Ten a palabra dona Eva Torres, portavoz do xurado. Premio Ourensanía 2019. Na Casa Antón Losada Diéguez, en Moldes, Boborás, o día 19 de agosto de 2019, sendo as 12 horas, reúnense os mencionados membros do xurado do Premio Ourensanía 2019. Constituído formalmente para a ocasión e logo de teren deliberado sobre as diversas propostas internas presentadas e valoradas, as súas traxectorias biográficas e os merecementes nos máis que sobrados, valores que todas elas ostentan no ámbito do que representa o concepto da ourensanía, acordaron resolver o que segue. Concederlle, por unanimidade, o Premio Ourensanía 2019 a Alfonso Sobrado Palomares,
pola súa ampla traxectoria nos ámbitos xornalísticos e literarios que trascenderon amplamente os límites da nosa provincia e de Galicia, destacando do galardoado que, a pesar de desenvolver a maioría da súa vida profesional fora de Ourense, sempre estivo vencellado á súa terra e ás súas orixes, participando habitualmente en diferentes actos, sobre todo de carácter cultural, así como mantendo sempre unha profunda relación de proximidade cos amigos e veciños de Ourense. Por outra banda, continuando coa liña iniciada no ano 2016 de saír ao rescate de determinadas figuras enlleiras da ourensanía que xa non están con nós e que, non obstante, son merecentes de seren devoltos á actualidade por mor do legado social ou cultural que nos deixaron, o xurado da ourensanía tomou a decisión de declarar o ano 2020 ano de Ramón Santamarina, empresario e filántropo ourensán que fundou na provincia de Bos Aires a vila de Ourense, sendo un claro exemplo de que a ourensanía é un sentimento que traspasa os límites territoriais da nosa provincia. A entrega do Premio Ourensanía 2019 terá lugar no Teatro Principal de Ourense o día 11 de novembro, por ser o día de San Martiño, xornada indiscutible do patrón da ourensanía. E para que conste, a presente resolución é asinada polo secretario Aurelio Gómez Villar e polo presidente José Manuel Baltar Blanco en Moldes, Boborás, o 19 de agosto de 2019. Alfonso Sobrado Palomares, xornalista e escritor. Desde que naceu en Paradela, en Calvos de Randín, en 1935, sinte a provincia de Ourense e a leva con el alí onde estea. A ourensanía é un sentimento que ten presente ao longo da súa vida. Aos 10 anos trasladouse coa súa familia a Ourense, onde estudou no seminario. Licénciase en Dereito e Xornalismo pola Universidade Complutense de Madrid, carreira que o levou a ser un home ligado ao xornalismo desde antes de que houbera democracia e durante a mesma. Tamén realizou estudos de filosofía e cursos sobre marxismo e existencialismo. Palomares destaca pola súa loita a favor da democracia, mesmo expoñéndose. Estivo procesado 5 veces. Como anécdota, o xuiz Chaparro dixo que de tomarlle tantas declaracións chegou a ter amizade burocrática con el. En 1963 fundou unha pequena axencia de reportaxes, Radial Press, traballando nela con Nicolás Sartorius e César Alonso de los Ríos. E foi comentarista de política internacional en Sábado Gráfico e Cambio 16, onde chegou a ser conselleiro de redacción. En 1973 fundou e dirixiu a revista Ciudadano, un proxecto atrevido que causou unha auténtica perturbación nas esferas políticas, xa que analizaba abertamente os produtos do mercado, que era a única forma de criticar ao réxime atacando-o por medio do consumo. De aí pasou a dirixir a revista Posible, cunha tirada de 100.000 exemplares que estivo secuestrada en 7 ocasións, sendo moi sonada a vez que publicou o artigo Pensamiento Político de los Curas, e outra na que Jiménez de Parga escribiu sobre las identidades de Cataluña. E máis tarde fundou e dirixiu a revista Leer, dedicada a temas literarios e artísticos. Reuniu toda unha xeración que en anos posteriores terían responsabilidades importantes, como María Antonia Iglesias, Francisco Gor, Enrique Sopena, Antonio Burgos, Miguel Ángel Aguilar, José María Izquierdo ou Félix Bayón, entre outros. En 1977 edita o seu libro Las linotipias del miedo, presentado por Felipe González. Según Palomares, é unha novela testemuño da loita en vanguardia por unha apertura informativa, cando desde o Ministerio de Información largaban nos lume as ametralladoras, bazocas e todo un arsenal de metrallas represivas. En 1978 foi vicepresidente da Asociación da Prensa de Madrid e presidente de Hoja del Lunes. De 1980 a 1985 foi comentarista de política internacional no Periódico de Cataluña.
mantendo ao mesmo tempo unha columna na axencia OTR, que reproducía diariamente 22 periódicos. Tamén foi colaborador de La Región. Un momento relevante na súa vida é cando en 1986 o nomean presidente director xeral da Axencia EFE, cargo que desempeñou durante 10 anos, un período de expansión e cambios tecnolóxicos, sendo a primeira axencia de noticias de España e a cuarta do mundo, con máis de 3.000 xornalistas. En 1992 consegue ser a primeira axencia en América Latina e durante o seu mandato foi galardoada co Premio Príncipe de Asturias de Comunicación e Humanidades. En 1988 distíngueno co Máster de Ouro, que concede o Fórum de Alta Dirección para premiar a liña profesional de empresarios e directivos. Na súa ampla traxectoria, dirixiu cursos de verán relacionados co mundo da comunicación e as relacións internacionais nas universidades Menéndez e Pelayo, El Escorial, Ronda, e pronunciou conferencias en diversas universidades de España, Portugal e Iberoamérica. En 1997 incorporouse ao Grupo Z como director de Relacións Internacionais e asesor editorial, así como comentarista político da revista Tiempo e El Periódico de Cataluña. O 17 de maio de 2001, Día das Letras Galegas, foi nomeado director do diario Córdoba e editor de Onda Mezquita. E o 28 de setembro de 2001 tomou posesión como presidente do Consello Social da Universidade de Córdoba. Ao finalizar o seu mandato, foille concedida a Medalla de Ouro da Universidade Cordobesa. Desde 2006 ata 2009 foi director da Casa de Galicia en Madrid, que é a delegación da Xunta de Galicia na capital de España. Alfonso Sobrado Palomares é un gran coñecedor da historia recente, principalmente dos anos de transición, e deixa unha fonda pegada. Por motivos periodísticos e de xestión empresarial, é coñecedor de todos os gobernos democráticos de España e recorreu 70 países entrevistando ou entrevistándose con grandes dirixentes mundiais. Entre os que destaca Ben Vela, que o coñeceu en Argel en 1962 e foi o último xornalista que o entrevistou antes do golpe de Estado. Estivo con Tito, Pertini, Fidel Castro, Noriega, Salinas de Gortari, Alfonsín, Arafat, Netanyahu, Willy Brandt, Mario Soares, Belisario Betancourt. Os seus anos de infancia nun pobo ourensán próximo á fronteira con Portugal, como forxadores das súas profundas raíces cosmopolitas, leváronno a entrevistar e a entablar amizade con líderes que marcaron a historia contemporánea. En 2018 donou 7.000 libros ao seu concello natal co obxectivo de fomentar e estimular a lectura en Calvos de Randín. Na actualidade dedícase fundamentalmente á súa faceta como escritor. Ten publicado libros de ensaio: África, la hora de las violencias, El socialismo y la polémica marxista, e Albert Camus. O seu referente literario e xornalístico é do que escribiu unha biografía na que analiza a obra e o pensamento do famoso Premio Nobel. Como narrador publicou as novelas Agotando la esperanza, que obtivo o segundo premio Café Gijón, Las linotipias del miedo, Una larga sed e Te amaré después de siempre, cuxa primeira edición agotouse nun mes e que despois se publicou en edición de peto. Los laberintos del espejo, El Evangelio de Venus, novela histórica, Pijama Party, que é unha novela sobre o descubrimento da liberdade dun estudante de periodismo na España dos anos 60. O seu libro Felipe González, El hombre y el político, editado en 2005, vai pola súa 8ª edición. Ese ano foi galardoado co Premio Celanova, Casa dos Poetas, que concede a Fundación Curros Enríquez. En 2014 publica Siempre llega la noche, momentos estelares de medio século de xornalismo. Conta de maneira pintoresca como coñeceu a Ben Vela,
que ocupaba nos anos 60 xunto a Fidel Castro, Tito, Pandit Nerú, Nasser e Sukarno, o reparto estelar no escenario de países non alineados que ofrecían un futuro diferente ao férreo mundo bipolar que se balanceaba entre Washington e Moscú. Como Alfonso Sobrado Palomares di, en xeral todas as historias que aquí se narran desa época serven para coñecer a maneira e o modo de como se arman e encaixan algúns acontecementos que despois enchen as primeiras páxinas dos medios. Diría que se contan, en certa maneira, as costas do xornalismo. É un orgullo para Ourense contar cunha personalidade como Alfonso Sobrado Palomares. Prego aos membros do xurado que suban a este escenario para presidir a entrega formal do galardón. Presidente da Xunta, don Alberto Núñez Feijóo, a que se achegue para a entrega formal deste galardón. Moitas gracias. E xa sen máis dilación, agora sí, convidamos a don Alfonso Sobrado Palomares a que se achegue tamén a este estrado para recibir a través destes presentes simbólicos o cariño de todos os ourensáns e axudar a divulgar polo mundo os valores xerminais da ourensanía. É o momento no que o presidente da Deputación, don Manuel Baltar, e o presidente da Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo, entregarán o diploma acreditativo e a figura de Xosé Cid. Procédese agora a entrega por parte do presidente da Xunta da figura de Xosé Cid. E agora o diploma acreditativo de Premio Ourensanía 2019 para a figura de don Alfonso Sobrado Palomares, o entrega ao presidente da Deputación, don Manuel Baltar. O cariño recollido nestes aplausos da Ourensanía, a figura de don Alfonso Sobrado Palomares, Premio Ourensanía 2019, ten a palabra o Premio Ourensanía don Alfonso Sobrado Palomares. O meu discurso onde está? Aquí.
Buenos días, bos días. Señor Presidente da Xunta de Galicia, señor Presidente da Diputación Provincial, señor Presidente do Parlamento Galego, señor Alcalde de Ourense, queridos amigos, miñas donas, meus señores. En primer lugar, quero manifestar o meu agradecimento ao xurado que me marcou a pel e o sentimento que a maravillosa tatuaxe que é o Premio Ourensanía. Ourensanía. Que bonita palabra tan desbordante de significados. Tan difícil de definir como fácil de comprender. Ourensanía é sentir, é transmitir a identidade da variada paisaxe ourensá na súa diversa beleza, onde medran murallas e brumas de silencio. No meu caso, nacer e vivir os primeiros anos nunha pequena aldea de Calvos de Randín, chamada Paradela, situada nun apartado rincón da provincia na fronteira de Portugal, onde viví unha infancia condicionada en certa maneira as vivencias. O que se vive na infancia condiciona o noso futuro. Permanece en nós como unha referencia constante. Neses primeiros anos en que o cerebro é virxen e limpo como unha patena, os acontecimentos que presenciamos márcanos dunha forma tan profunda que nunca se esquecen e como consecuencia a nostalgia deses recordos vagabundos nutren o resto da nosa vida. As raíces dos árbores permanecen inmóviles aínda que as ramas e as follas sexan abanicadas por outros ventos, molladas por outras chuvias ou torturadas por inclementes granizos en lugares remotos. Os recordos de Paradela marcaron a miña vida, estivera onde estivera, porque Paradela era o meu metro de medir o mundo por unha razón moi sinxela. En Paradela, en Calvos de Randín, aprendín como habían bautizado o mundo en galego os meus devanceiros e souben que se chamaban as cousas sin ter que señaladas co dedo. Fun amontonando unha morea de palabras como noite, estrela, auga, area, naviza. Estas palabras foron o lévodo do que máis tarde escribín. Tiven a sorte de vivir en dous mundos diversos. Naqueles tempos, ali, como noutros lugares da provincia, vivíamos nunha alta idade media. Máis tarde, pouco máis tarde, tuve a sorte de estar no medio da posmodernidade, embarullado cas novas tecnoloxías da comunicación. Como presidente da Axencia EFE, asistín asombrado na Guaiana francesa acompañando o daquela príncipe Felipe o lanzamento do satélite Spasat polo cohete Ariane. Foi un espectáculo deslumbrante. Esparexeu un longo relámpago dunha cegadora luz sobrenatural cando saiu camiño dos espacios siderais. Entón, como tantas outras veces, mesturei o alarde daquela exhibición futurista cos recordos de Paradela e dos povos limítrofes da miña infancia sempre frescos na memoria. Na miña nenez non había luz eléctrica
e unha sola fonte abastecía de auga a todos os veciños do pobo. Os coches non podían entrar porque non cabían polos camiños de carro. Os rapaces e as rapazas víamos como os bois cubrían as vacas, como parían as ovellas no monte, as cadelas nas esquinas e as burras na corte igual que as vacas. Era unha vida auroral como recién nacida, de aires limpos e fríos crus. Hoxe, de vez en cando, escoito que Calvos de Randín marca a temperatura mínima de toda Galicia. Eu tamén recordo eses fríos. Padecíamolos sin que ninguén os soupese, como tampouco sabíamos dos calores de outras partes, a gas de Cuba. A Habana naqueles tempos estaba á beira de Paradela. Moitos dos nosos veciños estiveran ou aínda estaban ali. Conocíamos o que pasaba polas frecuentes cartas que chegaban de ali ou ali iban. A Habana estaba tan preto que só había que ir a Vigo, coller o barco e no outro lado estaba a Habana. Porque o mar une, o mar non separa. Os ourensáns e os galegos somos por natureza cosmopolitas, porque sen perder a esencia das nosas raíces estamos abertos a enriquecernos con outras as culturas máis diversas e incluso incorporarnos elas. As noites sen lúa do inverno, a oscuridades era tan pecha que comprendín o significado profundo da palabra tebras. Naquela paisaxe oscurísima que se vían mover de un lado para outro xentes alumeadas polas luces dos candiles moi escasas, destas oscuridades nacían moitas lendas en torno aos vagabundas ánimas dos mortos. Teño que dicir que naqueles tempos e naqueles povos apenas había distancias entre os mortes e os vivos, porque os mortos saían do cemiterio e deixábanse ver frecuentemente en paseos nocturnos, chamadas procesións de ánimas ou santas compañas. Para pasar o tempo, despois do anoitecer, a xente uníase para falar das ánimas e de lobos arredor do lume das lareiras. Eran uns faladoiros sorprendentes. Eu recordo unha historia moi sonada daqueles días. Dicían que na veiga de Calvos andaba penando a ánima do arcebispo de Pernambuco. Algunos xuraban que lles aparecera vestido dos paramentos pontificais cunha mitra luminosa na cabeza e un anel no dedo que brillaba como unha brasa. A razón de andar en unhas terras tan lonxe das súas era que se había namorado dunha rapaza de Calvos emigrante en Pernambuco. Decían que o mundo que morrera, estaba penando porque morrera o arzobispo cando estaba pecando. E Deus mandouno penar ali donde o pecado se había cometido, lonxe, cunha rapaza de moi lonxe, cunha rapaza de Calvos. Andaba tamén cunhas zapatillas vermellas, rotas de tanto camiñar polos desfiladeiros de néboa, que a ilusión de chegar un día en que a misericordia de Deus lle abrira as portas do paraíso. Debeullas abrir, porque nunca máis ouvín falar del desde que apareceu a luz eléctrica.
A luz eléctrica asustou a moitas ánimas vagabundas que nunca volveron a sair en procesión polas noites. Tiñanlle medo á claridade. Estamos celebrando este acto no día de San Martiño, patrón de Ourense, dos ourensáns e da ourensanía. A gran virtude de San Martiño foi a súa generosidade. Unha generosidade que foi recollida por o povo en uns cantares que decían: San Martín, con ser francés, su capa partió con Dios. Y tú, Martín portugués, si Cristo tuviera 3, le hubieras robado 2. Xa de mozo, recordo aquí Lorense de tarxeta postal e, por suposto, a Rúa do Paseo, donde os mozos e as mozas mesturados andábamos dando voltas dunha parte a outra, tratando de entrelazar palabras e sorrisas, ás veces tamén as maus, a pesar do puritanismo da época. A Rúa do Paseo, nos atardeceres, era unha verdadeira lonxa sentimental, donde se subestaban os desexos máis íntimos movidos polas axitadas zozobras do corazón. Era unha lonxa maravillosa. Entón Ourense tamén era coñecida como Atenas de Galicia por un tropel de homes brillantes destacados polos seus saberes ou polos seus talentos artísticos. Xuntábanse en cafés como o Cortixo, o Miño. Eu, sendo aínda moi xoven, unime á peña do Cortixo, onde me acolleron con deferencia e afecto. Elí tiven a sorte de escoitar a don Vicente Risco, por suposto, a don José Luís López, a Julio Jimeno, a Julito Losada, ao escultor Faílde e a moitos outros. Mais tarde ven o Voltaire, o nombre por si xa di moito, onde aparecen os artistiñas, como lle chamaba don Vicente Risco. Elí estaban nomes tan importantes como Xaime Quesada, Acisclo, Xosé Luís de Dios, Virxilio e outra fila interminable. Xa en Madrid, Ourense converteuse na miña xeografía sentimental, no trampolín dos meus recordos e na áncora das miñas nostalxias de futuro. Pouco tempo despois de rematar os estudios de xornalismo, fun a Arxelia, que vivía os tempos jubilosos da recente independencia, froito de unha guerra cruel de liberación cos franceses. Fun para conocer as praias e esos paisaxes onde anduveron os personaxes de Albert Camus, especialmente os personaxes das novelas A Peste e O Estranxeiro. En Arxel vía por todas partes os escaparates cheos e as paredes cheos de imaxes de Ben Vela, o primeiro presidente do país e carismático líder da revolución. Pensei que para min sería un gran éxito entrevistalo. Faleino con os xornalistas da revista Revolución Africaine e aconselláronme que non perdera o tempo. Ben Vela apenas concedía entrevistas e cando o facía era con nombrados xornalistas internacionais e de grandes medios do mundo, cousa que non era o meu caso. Unha tarde fun ao Café das Facultades, era un café que estaba frente á Universidade de Arxel. Estando ali, entrou o embaixador de España, a quen lle había confiado con unha inocencia neófita a miña intención de entrevistar a Ben Vela. Recibiu a miña confidencia cun sorriso irónico e compasivo,
pero al verme me dijo, periodista, ¿qué haces aquí? Benbella está dando una conferencia de prensa en el Palacio de Verán. Collín a toda presa un taxi, pedinlle que me levara ao Palacio de Verán, e cal foi a miña sorpresa ao ver que a media dúcia de militares que custodiaban o gran portolán da entrada, en lugar de pararme, saludarme militarmente. Entrei nos xardís e recorrí uns 200 metros hasta chegar ao Palacio Colonial, que había sido residencia dos gobernadores franceses. Os policías que me iban encontrando no camiño saludábame con xestos amables. Antes de seguir, voulles revelar a razón de tan inusuais deferencias. Confundíame con Medegrí, héroe da Revolución e membro do directorio do FLN. Subín as imponentes escaleiras, empecé a andar por un gran corredor e desde unha porta aberta reconozco a Benbella sentado nunha mesa redonda rodeado de unha vintena de homes, algúns en traxes militares. Entrei pensando que era a conferencia do presidente Benbella e senteime na única silla vacía que casualmente estaba frente a Benbella. Todos empezaron a mirar para min e o que estaba ao meu lado preguntoume algo en árabe. Díxenlle que non falaba árabe, que falaba francés, e preguntoume quen era, de onde viña e que facía ali. Contesteille que era un xornalista español que asistía á conferencia de prensa do presidente Benbella. Botáronse todos a rir. E o que me había preguntado señaloume o camiño de salida e díxome: non é unha conferencia de prensa, é a reunión do buró político do FLN. E invitoume cordialmente a sair entre a rexouba xeral. Unha vez fora, pensei que máis pronto ou máis tarde tamén Benbella sairía por a mesma porta. Decidín quedarme nun corredor amplio, con varios sofás. Senteime nun deles e inmediatamente veu unha ordenanza a ofrecerme té, doces e varios xornais. Pensou que se estaba ali era que debía ser alguén importante. Durante as 2 horas que durou a espera, eu pensaba algunha frase punzante que dicirlle para atraer a atención do presidente. De pronto abriuse a porta e apareceu Benbella, en primeiro lugar. Abordeino e, despois de presentarme, lanceille unha retaíla de ideas nun francés tembloroso como que había doado sangue para a Revolución Arxelina. Cousa que fixera nun viaxe a París. Parouse a falar e pasamos de un tema a outro e ao cabo de uns 20 minutos preguntoume: «Tes libre a cea desta noite?» Sobre a miña cabeza tremeu de entusiasmo o ceo. «Sí», contestei finxindo tranquilidade, pero habíame desconcertado o ofrecimento. «Acompáñame», díxome, e ceamos en Vila Jolie, que era onde vivía, e podemos falar tranquilamente. Formouse unha caravana de coches e motoristas. Benbella sentoume ao seu lado no coche presidencial e o único que pensei entón foi: como lle conto a don Vicente, a Julito Losada, a Julio Jimeno, cando este no cortixo? Entón, como ven, Ourense era o epicentro de miña beidade. A beidade sitúase naquelas persoas e naqueles lugares que o máis quere. Por iso a miña beidade sempre tuvo a súa residencia en Ourense. Por iso o Premio Ourensanía que hoxe me otorgan
é como se me vestiran o día de San Martiño con traxe de bolborretas. Xusto aquí quero dedicar este premio ao recordo da miña muller Ana Tutor e aos meus fillos Ana, Alfonso, Álex e Antonio, que me acompañan xunto con outros familiares hoxe aquí. Ourense, nestes últimos anos, converteuse nun territorio máxico. Mellor dito, un reino máxico chamado Termatalia. E ainda estou vendo a cara paralizada de asombro do presidente da Autoridade Palestina, Yasser Arafat, cando lle contei no Palacio de Ramala que no medio da miña cidade había unha fonte que salía cun chorro con unha forza tremenda a 70 grados de temperatura. Sempre me preguntei cal sería a causa e a orixen de unhas augas tan quentes como milagrosamente curativas. Non encontrei unha resposta científica satisfactoria e por iso acudín a unha razón máxica, a unha razón sobrenatural. Pensei que un exército de demos bondadosos, de miños, perdedores nalgúnha batalla celeste, chegaron aquí extraviados nos navoeiros, tiñan frío e para quentarse encenderon pequenos infernos debaixo da terra. E como se encontraban a gusto, aquí siguen, despois de moitos séculos, e as burgas manando auga quente. Por iso, temos que estas augas quentes, mornas, en ocasión suaves como ventres de lebre, espero que un día veña máis xente de todo o mundo a disfrutar deste paraíso chamado Termatalia. Eu creo, e moitos de vostedes coido que tamén, que, por exemplo, príncipe de Termatalia ou princesa de Termatalia sería un título á altura de princesa austrohúngara. É un título realmente bonito. Quero terminar con un viva a Ourense e outro viva ao reino máxico de Termatalia. Despois da intervención do Premio Ourensanía 2019, moitas grazas don Alfonso Sobrado Palomares e deste caluroso recibimento neste fermoso Teatro Principal de Ourense. De novo volve a estar con nós Lorena Lores, que pretende acercar
os nosos escritores e a nosa cultura a través doutros medios populares da tradición musical e folclórica co obxectivo de sementar a obra e a memoria de algunhas das figuras máis destacadas da historia da nosa emigración. A continuación vai interpretar dúas pezas. A primeira será Os teus ollos de Curros Enríquez e a segunda O meu Palermo de Bosaires de Luís Tosar. Con todos vostedes, Lorena Lores. Cando se pon a lúa tras dos penedos, choran as estreliñas todas do ceo. Cando se pon a lúa tras dos penedos, choran as estreliñas todas do ceo. Tamén eu choro, tamén eu choro, cando non malumean eses teus ollos. Pido un fuerte aplauso para Néstor Blanco, argentino galego como a min tamén. Buscan os pitos raíces pra faguer niños na erva santa que nace beira do río. Buscan os pitos raíces pra faguer niños na erva santa que nace beira do río. Eu busco sollo, eu busco sollo, unha mirada meiga deses teus ollos, unha mirada meiga deses teus ollos. Moitísimas grazas. Gracias. Bien, agora queremos homenaxear a un escritor e poeta talentosísimo, pero ademais querido amigo, porque representa perfectamente o sentir de miles e miles de galegos e galegas da diáspora, que temos a particularidade de que cando estamos aquí temos nostalgia e cando estamos fora temos morriña, temos ese sentimiento especial e ademais porque traballa moitísimo, incansablemente, por recuperar figuras que se non fora pola súa laboura quizáis se esquecerían. Vamos a interpretar Palermo de Buenos Aires de nuestro querido Luis González Tosar.
esquinas con almacéns rosados e abrolle cancha a chamuxos doutro tempo para acabar pedindo vez na rolda do teus cantores e malegos. Facedeme sitio no patio iluminado con malbones. Son o cantor ausente tantos anos e aínda que as palabras amadas desta lingua agochen hoxe o meu acento lunfa, eu son vos, aquel pibe que naceu nunha cortada, o mesmo corazón que medrou nun conventillo. Vanse quedando mortas no fume compartido daquel primeiro pito. E véxome na escola, con himno e con bandeira, o ollo as ferraduras dun coche de cabalos, perdóndose nunha tarde amiga dos poetas, nun rosedal que anuncia o ritmo inabarcable. Quizáis non sexa maio no teu xardín botánico, quizáis non houbo trenzas nin rosas concebidas, pero esta noite eu deixo medrar a miña voz para alcanzar Palermo con versos de nostalgia. Barrio Grande, tamén hoxe embazado pola néboa, ti é lo único anaco da memoria verdadeira. E heite de sacar a luz entrando eu teña vida. Moitas gracias, Luis. Moitas grazas.
Acabamos de ver o vídeo Ourense Vive, premiado no Festival de Cine de Ourense 2019 dentro da sección Fast Movies. Un certame cinematográfico organizado pola Deputación Provincial de Ourense e que acadou nesta edición o maior número de espectadores e de recoñecemento público. E xa preparando a edición especial do vindeiro ano, onde cumplirá 25 anos de existencia do Festival de Cine en Ourense. A continuación ten a palabra o noso anfitrión, o presidente da Deputación Provincial de Ourense, don Manuel Baltar, a quen convido de novo a subir o estrado. Moi bo día a todas e todos, presidente da Xunta de Galicia, alcalde de Ourense, presidente do Parlamento Galego, presidente da Real Academia Galega, autoridades e representacións, compañeiros do xurado, alcalde de Calvos de Randín, parabéns ao premiado Alfonso Sobrado Palomares, moi bo día. Sabido é que estes galardóns tiveron comenzo o 11 de novembro de 2011. Naquela primeira edición, 11 foron os premiados. E a partir daquela data emblemática, ano tras ano fomos distinguindo coa ourensanía a homes e mulleres, a institucións e colectivos que dende os máis diversos ámbitos da sociedade encarnan o mellor de nós, a pertenza a unha estirpe e a unha terra que nos enche de satisfacción e de orgullo. Como encarnaron o mellor de nós personas como José Luís Outeiriño, o creador de xornalismo, ourensán universal, visionario irrepetible, un dos máis grandes de todos os tempos. O José Manuel Pérez Canal, o presidente dos empresarios de Ourense. Ou Eduardo Barreiros, de quen celebramos o seu centenario o pasado 24 de outubro do seu nacemento en Gundiás, Nogueira de Ramuín. Pero Ourensanía tamén do presente, un presente de recoñecemento e admiración como o de Adolfo Domínguez, Premio Nacional de Deseño de Moda 2019. Agás o pasado 2018, no que Ourensanía se trasladou ás dúas grandes urbes do Plata, a Buenos Aires e Montevideo, tan nosas por galegas e por ourensás, para celebrarmos o centenario do bonaerense Centro do Carballiño e os 75 anos do montevideano Centro Ourensán, fixémolo sempre desde aquí. Desde este teatro principal de Auria, afortunada denominación de Eduardo Blanco Amor, un grande das letras en galego e castelán, de quen, por certo, se cumprirán en poucos días 4 décadas do seu pasamento. Chamándolle Auria, o autor de A Esmorga e de La Catedral e el Niño elevou esta capital da ourensanía a meirande categoría literaria. Como xa se manifestou a través da acta do xurado, o premio deste 2019 recaeu con todos os méritos do que é merecente no xornalista e escritor Alfonso Sobrado Palomares, un ourensán de Calvos de Randín cunha dilatada traxectoria no ámbito da comunicación e cunha obra de creación que vai dende o ensaio, o xénero biográfico e do exercicio memorialístico a narrativa, nomeadamente a novela. Parabéns, Alfonso. Xunto con Alfonso Sobrado Palomares, o xurado que me honro en presidir, quixo rescatar tamén a inmensa figura de Ramón Santamarina Valcárcel, emigrante nado en Ourense en 1827 e falecido en Buenos Aires en 1904. Despois dunha dura infancia, Santamarina chegou a Argentina con 16 anos. Alí, a base de tesón, esforzo e intelixencia, consolidou unha enorme fortuna, chegando a ser propietario de numerosas estancias e de industrias agropecuarias na inmensidade da Pampa. A impronta da saga do Santamarina, entre os que se contan vicepresidentes da República, ministros, deputados, intendentes e outros cargos públicos de relevo, puidémola comprobar na nosa visita á localidade de Orense, fundada por don Ramón ao igual que outras poboacións da provincia de Buenos Aires, nomeadamente Tandil, onde o facendado comezou o seu periplo e onde está a súa famosa carreta, coa que percorreu leguas e leguas de aventuras incribles. Aproveito a ocasión para anunciar que a Deputación honrará con diversas actividades ao longo do próximo 2020 a Ramón Santamarina
para o que contamos coa xenerosa e entusiasta colaboración coa súa familia. E da Pampa Argentina, unha das rexións máis fértiles do planeta, que constitúe de seu un arquetipo xeográfico con máis dun 1.200.000 km cuadrados de terreo chairo e húmido, onde un ourensán segue a ser referente de traballo e de progreso, a Ourensanía muda a súa impronta ás terras de Calvos de Randín, concello Limiao e Arraiano, porta do impresionante Parque Natural da Baixa Limia, Serra do Xurés, que conta entre os seus fillos máis ilustres co noso galardoado. Non é do caso facer neste acto de sincero e xusto recoñecemento de auténtica paixón ourensá un pormenorizado repaso do brillante currículum profesional e da valía literaria de quen é, por dereito propio, un dos máis destacados xornalistas da transición. Unha impecable etapa histórica que algúns intentan agora desvirtuar sen coñecemento de causa e sen teren loitado, como Palomares, por unha liberdade de expresión e de opinión que houbo que arrincarlle a dictadura que non se concedeu por obra e graza. Desde comezos dos 70 do pasado século, cando botou a andar a Axencia Radial Press en Madrid, ata a alta responsabilidade de presidir a Axencia F, ao longo de 10 anos de fecundo labor, dende 1986 a 1996, conquerindo para F o Premio Príncipe de Asturias de Comunicación e Humanidades, a traxectoria de Sobrado Palomares é un servizo constante e leal ao cerne do verdadeiro xornalismo. Ir á procura da realidade para contala tal e como é, sen pararse nos riscos e sen doblegarse perante a censura represora. Non en van foi procesado varias veces. Sábado Gráfico, Cambio 16, Ciudadano, Posible, Leer e outras cabeceiras de revistas que fundou e que impulsou, falan as claras do inxente labor de quen segue a ser un clarividente analista, un purasangue dos medios. Referíndose precisamente ao importantísimo peso das revistas naquel momento de ansia de liberdade, cando todo estaba por facer, dinos Sobrado Palomares. Houbo revistas como Lobrón, Guadiana ou Triunfo que pecharon ao consolidarse a transición. Estas publicacións, o mesmo que Interviu e Cambio 16, tiveron máis peso daquela que moitos xornais. Eran as que marcaban a axenda política, social, económica e cultural. Mais non para aí a súa traxectoria, porque a política internacional, un dos campos da súa especialidade, permitiulle tratar e entrevistar os principais líderes do mundo: Ben Bella, Yasser Arafat, Willy Brandt, Netanyahu, Fidel Castro, Simón Pérez. Amigo e biógrafo de Felipe González, frecuentou tamén a Gabriel García Márquez, Camilo José Cela e outros escritores, os que retratou cun estilo elevado e directo, sobrio e incisivo, do que podemos gozar os ourensáns nas páxinas de La Región. Premiamos, pois, amigas e amigos, a un militante da excelencia da palabra que transitou o mundo cos ollos moi abertos e que, como no mito de Anteo, tirou a súa forza do ser de Galicia, especialmente de Ourense, consecuente coas raíces, erguendo o pesado penedo do cuarto poder con gallardía cantas veces fose preciso, confiando no futuro. E así, aínda hai pouco, afirmaba: o xornalista, a pesar das avantaxes e dos condicionantes tecnolóxicos, segue a ser o elemento básico e imprescindible porque sen xornalistas non hai información. No centro de todo o proceso seguirá estando o que conta e o que circula polas redes. A ourensanía non é máis nin menos que un sentimento peculiar e arraigado que herdamos dos devanceiros e que nos permite perdurar, ser nós mesmos, afrontando dende calquera latitude este globalizado e convulso século XXI. A ourensanía é a forza da terra, da fala e da cultura, un xeito propio de sermos galegos, como tan ben expresou Luís González Tosar, un ourensán nado en Buenos Aires, no seu manifesto de exaltación e defensa da ourensanía, escrito e publicado en 2005 e que todos vostedes recibiron neste acto. Peculiar aporte a identidade, singular diferencia, carácter distintivo, idiosincrasia especial, singularidade e tipismo, a ourensanía vai en nós, está dentro e fora dos límites administrativos desta provincia. Ben seguro que Alfonso Sobrado Palomares terá detectado a ourensanía nos lugares máis insospeitados, en situacións pándigas, tráxicas e arriscadas, porque así nos mostramos
as mulleres e os homes desta terra. Permítanme rematar co final das primeiras verbas que 4 ourensáns ourensanistas, Antón Losada Diéguez, Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo e Florentino López Cuevillas, colocaron conxuntamente no número 1 de Nós, Boletín Mensual da Cultura Galega, aparecido en Ourense o 30 de outono de 1920. Nós conta achar agarimo xenerosa axuda en todos os que sintan diste xeito. A todos os que nos lean, saúde e terra. Teño dito. Moitas grazas. A Deputación de Ourense, coa entrega do Premio Ourensanía, pon en valor a traxectoria e exemplo de personalidades relevantes desta terra que senten orgullo de pertenza a Ourense. O Goberno provincial desenvolve políticas innovadoras que apostan polo noso, unha delas incluídas no Plan de Mandato Ourense 72-73 e situar a Ourense como referente da vanguarda no medio rural como aposta en marcha do Observatorio Internacional do Medio Rural. Hai semanas, expertos internacionais debateron en Santo Estevo sobre a folla de ruta deste observatorio da man da Deputación Provincial e a Universidade de Vigo no Ourense Rural Summit. Velaí un vídeo resumo deste encontro que visibiliza Ourense, territorio ambicioso e con potencial deseo para amosar ao mundo. We have the honor to present this Ourense Rural Summit. A meeting of international experts in rural areas. Rural Innovation Ecosystem. Talento rural. A new rural social contract. Bioeconomía. A wonderful opportunity to come and to learn more about what rural regions are experiencing here. Would be to showcase and highlight good practice in local areas and bring it to the attention of policymakers. Ecosistema de innovación rural. Talento rural. Nuevo contrato social para el rural. Bioeconomy. Este tipo de congresos son los que generan ideas innovadoras y los que realmente pueden avanzar en el campo. Due to this invitation, I went back to my rural roots and combined these two knowledges. Bueno, é unha experiencia multidisciplinar interesante. Es una oportunidad de abrir la mente. And this is an opportunity to have the agenda for the next years developed together. Ecosistema de innovación rural. Rural Talent. Nuevo contrato social para o rural. Bioeconomía. Que sexamos quen de poñer en común todo o que temos, porque daí están saindo sementes das que recolleremos os froitos no futuro. Me parece un foro magnífico donde recibir e aportar, donde ter ideas. E ver que hai alguén buscando unha solución.
Para a Ourensanía constitúe unha inmensa honra que o tamén ourensán e presidente da Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo, nos acompañe hoxe neste teatro principal. Dámoslle a benvida ao señor presidente e non sen deixar de agradecer a súa asistencia, convidámolo a que suba ao estrado para clausurar institucionalmente este acto. Moitas grazas. Bos días a todos. Parabéns a todo o pobo de Ourense por San Martín, San Martiño, o día grande da cidade. Ben querido Alfonso S. Palomares, benvido a tua terra. Nos sentimos moi orgullosos do que fixeche, do que faz e do que aínda che queda por facer. Señor anfitrión, presidente da Diputación, señor presidente do Parlamento de Galicia, señor alcalde, delegado da Xunta, señoras e señores membros do xurado, presidente da Academia, alcaldes e alcaldesas, miñas donas, meus señores. O xurado do Premio Ourensanía contou coa presenza extraordinaria dun ourensán que sigue estando connosco maila ter finado hai 90 anos. Na casa de Antón Losada Diéguez, onde se celebrou a deliberación, resoan aínda os ecos das conversas, dos debates, que mantiveron en tempos afastados os pioneiros do galeguismo. Moitos soños teránse concibido naquel lugar de moldes. Moitas Galicias foron imaxinadas alí pola xeración nós, con esa mestura entre o arraigo na terra e o sentimento cosmopolita que caracteriza a este movimento singular o que tanto lle debemos. Antón Losada Diéguez foi un home de mundo que sabía ubicar as súas raíces. Anticipándose á célebre expresión de McLuhan, o ilustre pensador quixo vivir nunha aldea global sen esquecer a súa aldea local no municipio de Boborás. A xeración nós, que cumprirá o ano próximo o seu centenario, compónse de homes e mulleres viaxados, instalados no europeísmo, que entón era posible, conectados coas vanguardas do pensamento, pero que sempre retornaban ao seu berce. No camiño da ida levaban consigo elementos da cultura galega que pasaban a formar parte do acervo común europeo, e no camiño de volta traían na maleta aportacións foráneas que axiñan adaptaban o noso xeito. Para eles non existía un dilema entre ser de aquí e sentirse partícipes de todo o que sucedía alá. Eran herdeiros dunha tradición xacobea que deixa unha pegada indeleble no noso ser colectivo. Somos o final dun camiño con innumerables afluentes que desembocan todos no noso país. Agora que conmemoramos a caída do muro de Berlín, compre lembrar que a nosa idiosincrasia non está definida por un muro, senón por un camiño, que empezamos compartindo co resto de Europa e que agora xa nos comunica con todo o mundo, como se pode comprobar nas procedencias universais dos peregrinos que chegan a Compostela. Tampouco nos definen as fronteiras. Cando existen, ignorámolas. Compartimos con Portugal a fronteira máis antiga de Europa e a máis longa, pero os veciños de ambos os dous lados, confabulámonos para chamarlle a raia e construir sobre ela unha veciñanza que se adianta moitos séculos á aperta que se dan aos povos no vello continente para erguer a Unión Europea. Son, en fin, os apóstolos do galeguismo como o ourensán Antón López Diéguez os que fan de Galicia unha definición prodixiosa como célula de universalidade. Como en tantos outros debates, son galegos os que aportan unha visión diferente, conciliadora e armonizadora. Por moitas paternidades que se atribuían ao concepto glocalización, a súa auténtica orixe está en Galicia, da man de visionarios como os que se reunían no Pazo de Moldes, nunha loita intelectual para darlle ao noso país
un lugar de privilexio no mundo. Reivindiquemos o seu legado. Agora que a pugna entre globalistas e localistas está provocando procesos políticos e económicos que xa producen efectos inquietantes na estabilidade das nacións e países e mesmo na convivencia dos povos. O globalismo exacerbado entende que diluir as identidades é un requisito para o progreso, mentras que o localismo extremo teima por pechar, excluir, reducir, facendo de cada pobo un lugar sitiado que compre defender de calquera influencia externa. Os galegos afirmamos que non se pode estar no mundo sen ser de algures. Sempre hai unha patria de afectos, unha patria de lembranzas, da lingua, de cultura. Somos consecuencia dos soños acumulados dos nosos devanceiros. Agora somos a única razón de que existiran, traballaran e loitaran, e por iso, renegar do noso e negalos a eles é romper unha continuidade que seguirá cos nosos fillos. O globalismo exacerbado non é a resposta. Tampouco un localismo que levante novos muros que non defenden os que están dentro, senón que os condenan a un inútil cautiverio. De seguir este atallo equivocado a ningures, os galegos non seríamos fieis ao legado dos nosos. O nós, que preside a xeración que senta as bases do galeguismo cultural e político, non implica un contra eles. A diferencia de outros movementos que reivindican neste tempo as identidades esmorecidas, o galeguismo non di nós sós, aspira, pola contra, a un nós moi amplo, no que a exclusión non existe e os brazos están abertos. Hai, polo tanto, un espírito de Boborás que ben pode servir de guieiro a todos aqueles que, como Ulises na Odisea, son tentados polas sereas que cantan as virtudes dun mundialismo plano, insulso e negador das identidades ou os embelecos de particularismos que fragmentan e enfrontan. O Gallá que o igual que o heroe cuxas mocidades cantou Álvaro Cunqueiro, España, Europa e o mundo superen a proba e concilien o local co global, que, en suma, son dous eixos imprescindibles para o progreso e a convivencia. Señoras e señores, estou seguro de que Antón Losada Diéguez inspirou discretamente o xurado do Premio Ourensanía para que distinguira a un ourensán que leva o estandarte desa outra xeración gloriosa. El ten dito de si mesmo que Ourense é a capital do seu mapa sentimental, volveu dicilo agora. E nós podemos afirmar que Alfonso Sobrado Palomares ou Alfonso S. Palomares, para axustarnos ao nome profesional, forma parte dos homes e dos nomes da transición democrática española. Lembrarán vostedes unha expresión que fixo a fortuna daquela época de cambio, Parlamento de papel. Había un Parlamento de papel aparentemente feble polo material de construción utilizado, pero inmensamente forte, porque traballaba coa mellor das materias primas, a palabra. O tamén ourensán Carlos Casares definía Galicia como un país de palabras. E aquel tramo de historia que protagonizou este ourensán de Paradela, Calvos de Randín, foi unha transición baseada nas palabras. Foron as palabras depositadas e lidas na revista Ciudadano as que axudaron a erosionar a ditadura. Foron palabras recolectadas por Alfonso Palomares en Posible as que se anticiparon a democracia institucionalizada que estaba por chegar. Foron as palabras que difundía a Axencia F, que presidía, as que comunicaron os españois entre sí e proxectaron a imaxe dunha nova España.
Son palabras as que dona aos seus paisanos en forma de biblioteca rica e selecta. Teño a certeza de que os historiadores do futuro se achegarán con admiración a un proceso modélico no que os españois nos demos ese abrazo que tamén representou Juan Genovés no seu famoso cadro que hoxe reside no Congreso dos Deputados. Quero ter tamén a certeza de que eses mesmos historiadores contarán algún día que despois de certas turbulencias a democracia española recuperou o espírito da transición, atopando nela inspiración para pactos e acordos. Decía Antonio Machado que en España o mellor é o pobo. En Galicia o mellor é a xente. En Ourense, os homes e mulleres que senten a ourensanía. Entre eles está Alfonso S. Palomares, fundador de tantos proxectos periodísticos, pero, sobre todo, fundador de Convivencias. Seu é tamén ese galeguismo capaz de ensamblar as nosas identidades nun mosaico maravilloso que debemos perpetuar. Parabéns e grazas, unha vez máis, á Deputación, o seu presidente, por un acto fermoso, do que a xeración de Antón Losada Diéguez se sentiría orgullosa. Señoras e señores, despois do relato tan ben traído, tan ben construído e tan sentido do noso homenaxeado Alfonso S. Palomares, despois da deliberación in voce que acabamos de facer neste teatro e no exercicio das miñas competencias como representante ordinario do Estado en Galicia e presidente dos galegos, veño a proclamar príncipe de Termatalia vitalicio Alfonso S. Palomares. Máis nada, moito. Xa para rematar, facerlle saber de novo o agradecemento pola súa asistencia, felicitando moi sinceramente a don Alfonso Sobrado Palomares e dicíndolle que dende hoxe mesmo pasamos a consideralo xa un facho máis da ourensanía. Así mesmo, no nome do presidente da Deputación Provincial, debo agradecer o traballo de todos cantos fixeron posible a súa celebración, dun xeito moi especial a Lorena Lores, a Real Banda de Gaitas e, como non, a Coral de Ruada, que lle porá punto e final a este tan simbólico evento interpretando dúas fermosas cancións compostas por quen durante tantos anos foi o seu impulsor musical e moral, do Manuel de Dios. Ourense ao lonxe vai a ser a primeira delas, mentres que a segunda titúlase Ourense no Solpor, unha canción concibida por don Manuel, que, como xa todo Ourense sabe, dende o 31 de outubro do ano 2014 é oficialmente o himno de Ourense. Quedan xa con eles, indicándolles finalmente que unha vez rematada a actuación na primeira planta deste teatro principal poderemos gozar dun aperitivo con produtos da terra acompañado de viños das 4 denominacións de orixe da nosa provincia. Moitas grazas e viva Ourense!
bailei, sí señor, dime con quen bailaches, bailei co meu amor. Camiños que me levan lonxe para gañar o pan, nestura de noites sin lúa na rúa vagan, galegos que celebran o ver que nacerdan, relembran a música do mellor refrán. Cando o miño chega a Ourense, dilla ponte moi baixiño. Se non fora por Ourense, non sería Río Miño. Bailaches, non bailaches, bailei, sí señor, dime con quen bailaches, bailei co meu amor. Galicia ten unha porta, a portiña do Abrense. Galicia ten unha porta, a portiña do Abrense. Os camiños que dan en la pasan todos por Ourense. Os camiños que dan en la pasan todos por Ourense. E Ourense son ali deixei nas burgas soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. De Ourense son ali deixei nas burgas soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. O Santo Cristo e a ponte, que alugas coa súa quentura. O Santo Cristo e a ponte, que alugas coa súa quentura. Son as tres cousas de Ourense que me levan a amargura. Son as tres cousas de Ourense que me levan a amargura. De Ourense son ali deixei nas burgas soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. De Ourense son ali deixei nas burgas soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. Cando o viño chega a Ourense, roda a ponte un viciño. Cando o viño chega a Ourense, roda a ponte un viciño. E ao pasar polo ribeiro canta lero e lereriño. E ao pasar polo ribeiro canta lero e lereriño. De Ourense son ali deixei nas burgas soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. De Ourense son ali deixei nas burgas soños de infancia, no Santo Cristo a devoción, na ponte o meu corazón. Ourense. Hino de Ourense. Botecendo a cantiga
esto ha sido todo por hoy, una gala tremendamente emotiva. Les agradecemos que hayan estado con nosotros y también al equipo técnico que hace posible que desde sus casas nos estén viendo ahora mismo. Agradecimientos también a don Alfonso por ser un ejemplo como periodista, pero también por ser un ejemplo de ourensano, porque nosotros allá donde vamos tejemos redes que unen Galicia con otras naciones. Esto ha sido todo por hoy. Nos vemos en la siguiente. Adiós.